Benvidos unha semana máis a Orixe e Calidade. No programa de hoxe chegarémonos ata unha parcela da adega Condes de Albarei na que xa comezou o proceso de brotación. E na segunda parte do programa visitaremos a adega Lagar de Pintos en Ribadumia, un negocio familiar que xa vai pola cuarta xeración na súa xestión. Agora damos paso á cabeceira e comezamos. Cuando estamos solos, cuando nos juntamos, cuando gana nuestro equipo, cuando ganamos todos. Brandal, el albariño que me gusta. Brandal, de Adegas de Altamira. Fíxate ben neste produto, vai te interesar moito. É o mellor herbicida para silvas, siestas, mimosas, toxos. É selectivo, só elimina a maleza. Bótalle a Garlón, o mellor desbrozador. Se o recomenda Soaga e Fertimón, é bon. As Rías Baixas. As Rías Baixas. As Rías Baixas. Cando tomas viño da denominación de orixe Rías Baixas, bebes o mellor de Galicia. Albariño Rías Baixas. Pídeo polo seu nome. ¿Qué son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones, cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Singenta, solucións para a viña. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. Como xa viñemos dicindo en anteriores programas, a brotación está a piques de chegar, tanto que en algunhas parcelas xa se nota o inicio desta fase do ciclo do viñedo. Hoxe visitaremos unha parcela de Condes de Albarei para ver cales son os traballos que podemos ir realizando. Pois, ahora mesmo, co inicio da primavera, a verdade que, un poquinho coas visitas a campo que estamos facendo, xa empezamos a ver, parcelas con inicios de brotación un poquinho de forma máis xeralizada, non? Hasta ahora sempre estábamos falando, pois, do mellor dun posible adianto de 2-3 semanas, pero a verdade que fai estas 3 semanas, pois, xa se empezaban a ver nestas parcelas un poquinho máis abrigadiñas, ou que foron podadas no mes de decembro e xaneiro, pois xa se empezaban a ver pequenos brotiños, non? Fai 3 semanas, pero non, agora isto xa empeza a ser un poquinho máis xeralizado, entón, podíamos estar falando que casi estamos no tempo dunha campaña normal ou como moito unha semana de adianto. O que si empezamos a detectar nestas visitas, xa nos empezamos a encontrar parcelas, como pode ser esta mismo, que xa temos follas extendidas, con unha brotación máis ou menos regular, e claro, por exemplo, estas parcelas xa serían sensibles a enfermedades como a escoriose. E algo que estamos recomendando aos nosos viticultores sería visitar as parcelas cada semana ou máis ou menos para ver un pouquiño o estado da brotación. Por exemplo, ahora parece que a partir desta semana que vai vir mal tempo, vamos ter chuvias, entonces isto vai a provocar a incidencia de escoriose. Nestas visitas a campo, o primeiro que temos que ver e confirmar, sobre todo se se tratan de parcelas que xa por histórico xa tuveron outros anos escoriose, se hai que fixar un pouquiño máis. Nesta planta, nesta cepa, podemos comprobar que este sarmento aquí na base, estas manchiñas, estes puntiños negros con unhas zonas blancas, isto é síntoma de que esta planta o ano pasado sufreu escoriose. Entón, sería un pouquiño máis recomendable incluso volver a tratar este ano.
Para que teñamos problema de escoriose, a escoriose é un fungo que inverna na madeira vella, e cando a viña empeza a brotar, cando temos follas separadas e visibles, como pode ser esta de aquí, pois vai infectar a zona verde. Para iso nada, con tal de que teña 3 centímetros xa sería sensible, e un poquillo que se necesitarían serían temperaturas suaves, que poden ser de entre 8 e 14 grados tranquilamente, con 8 grados xa podría infectar o que é a nosa planta, e sobre todo que necesita é auga líquida, non é como outros fungos como pode ser o mildiu, que tendo humedade pois que xa vai a infectar nosa planta. Isto non, isto necesita agua líquida. Entón, claro, un poquinho as previsións o que anuncian é que vamos ter agua ahora a partir de xoves venres. Entón, o recomendable, non creo que dé a tempo a tratar estas parcelas antes das chuvias, pois polo menos facelo despois das chuvias. Aquí podemos comprobar nesta planta que tamén temos síntomas de escoriose. A parte de ser o que sarmentos blancos con puntos negros, como pode ser este, outro dos síntomas son estas manchas negras na base dos sarmentos, no primeiro e segundo entrenudo. Entón, isto sería outro síntoma de que esta planta, ano pasado, sufriu escoriose. Temos que ter en conta que os tratamentos, a gran maioría dos tratamentos que existen para tratar este fungo son de contacto. Entón, tamén a hora de un pouco buscar o día ideal para tratar, tamén polo menos que teñamos 1 ou 2 días sin choiva despois do tratamento para que lle dé tempo a facer efecto. Se deberían de aplicar o que é directamente a madeira. Entón, o ideal para eso sería aplicalo mediante pistola para poder localizar ben os nosos tratamentos e non sufrir grandes derivas nin grandes perdas, que, aparte da perda económica que teríamos, sean temas de contaminación, non? Para eso, ideal, se neste primer tratamento se gastan moi pouquiños litros por hectárea, podemos estar falando de 300 litros por hectárea, ten un inconveniente que dá un poquinho máis de traballo que aplicalo a man, pero a calidad do tratamento vai ser moito maior. Se nos encontramos nunha parcela que nunca tuvo problema de escoriosis, este tratamento se pode omitir, non habría problema. Pero, a verdade que se trata dun fungo que cada vez máis, suele darnos a aparición del todos os anos, non? É moi raro que calquera viticultor que non diga que non ten unha parcela con estes síntomas. Ao fin e ao cabo, claro, caleo, por dicirse, o daño deste fungo é que onde temos estas xemas que están afectadas, estas xemas non van a brotar. Entón, claro, temos unha parcela con 10-20% de xemas sin brotar por problema de escoriose, estamos reducindo unha potencial produción desta planta. Outros problemas que ten a escoriose, como dicía antes, que afecta nas 2-3 primeiras xemas, claro, que non nos van a brotar non solamente pola perda de produción, sino nos vai a limitar a poda de cara ao ano seguinte. Cando que iramos podar e virnos as primeiras xemas para non deixar máis madeira na nosa parra, na parcela, nos vai a limitar de que vamos a ter os 2-3 primeiros xemas sin brotar e nós teríamos que ir adiante. A parte de outra recomendación que faríamos, a parte de fixarnos se teríamos labores con escoriosis, como pode ser este, é un pouquiño nos brotes novos, non? Outras plagas que pode afectar agora é o pedroulo. Entonces, este insecto que vai a facer é comernos, se alimenta, non? Destas semiñas novas, tiernas. Entonces, o que habría que ver sería se encontramos xemas carcomidas por este insecto. Realmente, para poder ver o que é o pedroulo é moi complicado, se suelen alimentar ou a primeira hora da mañá ou durante a noite. Entón, un poquinho a recomendación que lle fago aos viticultores é que vayan ás parcelas, a primeira hora da mañá ou hacia a tardiña, porque así, aparte de poder ver os daños, poderíamos identificar a plaga, neste caso o pedroulo. No caso de confirmar a presencia, recomendaría falar co técnico que teñan de man un poquinho para que lle recomende un tratamento para aplicalo. Outros labores que estarían por facer, xa debían de estar feitos. Por exemplo, podémonos encontrar esta parcela que se fixeron os labores de solo e están rematados, non? Entón se ve que unha vez que remataron de podar, lle pasaron unha fresa o que é a parcela. Este convinte, un poquinho para arrancar a campaña sin moita vegetación, un poquinho sobre todo para estas mañás que fai moita humedad, eliminar esta humedad prolongada das parcelas. No caso de non habelo feito, se estaría a tempo, un pouco como recomendación sería non ganxear ni fresar moi profundo, porque, ahora sí que xa teríamos actividade nas plantas, estamos falando que, as plantas están brotando, xa hai circulación de savia, e se ganxeamos uns ganchos moi profundos, podemos dañar, romper moitas raíces. Estas visitas un pouquiño que recomendo a xente que faga, podemos ir fixándonos que na base das cepas, sobre todo se temos cepas novas, posible presencia de caracoles que nos poidan comer os brotes novos. Neste caso, por exemplo, podemos ver que hai un grupo de caracoles, neste caso, é verdad, que están ao lado dunha cepa bella,
unha cepa adulta, entonces, bueno, nestes casos non suele haber grandes daños, non? É moi raro pois, que suban arriba a comernos os brotes. Pero se tuéramos aquí unha cepa nova que non chegara ao que o arame, pois, bueno, estes caracoles a verdade que sí que se iban a alimentar dos brotes novos e íbamos a ter non tanto pola perda de produción que íbamos a ter, pero sí que nos iban a eliminar estes brotes necesarios para a seguinte poda. Por último, un pouquiño como recomendación, non? Aqueles viticultores que ainda non abonasen, estaríamos a tempo. De feito, bueno, que os aportes de minerais que se fan, o ideal sería aplicalos canto máis cerca da brotación, sobre todo se temos primaveiras ou con moita agua, pois evitar posibles lavados. Claro, toda a xente que recomendaría non sobreabonar, abonar con sentido, porque, bueno, moitas veces os sobreabonados o que nos van a supor, aparte dun sobrecoste, aparte de contaminación das nosas parcelas, pois en moitos casos pois é un exceso de vegetación que vai a influir, repercutir negativamente na produción, no sentido de que tanto nos pode dar como corremento de flor durante a floración, como despois o que é un mal desarrollo da planta. Moitas veces os viticultores pois fan sobreabonados pensando que van a sacar maiores producións e, bueno, eso sería contraproducente. Un pouquiño o objetivo non é solamente a produción, sino é buscar calidade. Bueno, para a calidade o que necesitamos son parcelas equilibradas. Para saber se temos unha parcela equilibrada, o ideal é facer análisis. Eu toda a xente que recomendo facer análisis cada 2-3 anos, o mellor para este ano xa sería un pelín tarde de facer análisis. O ideal xa sería contar cun análisis na man da parcela para poder escoller o mellor mineral a hora de aplicar, se que hai que aplicalo, ou no caso de ter que facer algunha emenda. ¿Qué son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones, cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Singenta. Solucións para a viña. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. Lagar de Pintos é unha adega familiar que aposta pola calidade en cada fase da elaboración dos seus viños. Esta semana acolléronos nas súas instalacións de Ribadumia, onde con Marta Castro, a súa enóloga, puidemos coñecer a súa historia, a súa filosofía e os seus viños. Hoxe estamos visitando a adega Lagar de Pintos en Cabanelas, Ribadumia. Estamos con Marta Castro, que é a súa enóloga. Que tal, Marta? Hola, boas tardes. Bueno, pois nada, contanos un pouquiño como nace esta adega, como comeza este negocio. Bueno, pois esta é unha adega familiar que se remonta xa fai moitos anos. Na época, digamos, dos meus bisabuelos había viñedo, pero o consumo era prácticamente casero, e aí polos anos 30, 1930, empezou que o comercio do viño na época do meu pai e quen lle dá totalmente a toda a transformación a nivel de elaboración, a nivel de bodega, o que incluso o aspecto que ten hoxe en día actualmente. Nacemos aquí, meu pai naceu aquí, mi abuela naceu aquí, mi hermana máis nacimos aquí, co cual isto realmente é unha tradición e un estilo de vida. Marta, coméntanos un pouquiño como é a produción nesta adega, cale os volumes e un pouco cale a filosofía. Ben, bueno, pois ahora mismo, a nivel de, en canto que o volumen, a bodega produce 200.000 litros en diferentes elaboracións de viño. Estamos moi enfocados, somos unha familiar de tradición, co cual aquí a calidade é o que prima en todos os procesos. Cantas hectáreas tendes de viñedo e onde están situadas mesmo? Nós temos 5 hectáreas de viñedo, todas están aquí en Ribadumia. Son viñedos a maioría deles son viñedos moi antiguos. Marta, estamos nunha desas parcelas que nos falabas de viñedos que ten Lagar de Pintos. Contanos un poquinho cales son as características dos vosos viñedos. Sí, bueno, como te comentaba, hai unha característica importante e o tema da altitud na que estamos. Nos estamos a aproximadamente sobre 5-6 metros sobre o nivel do mar. Vale, que é interesante, eso nos condiciona, o Atlántico nos condiciona moitísimos o que son principalmente o clima, un suelo máis ben granítico, descomposto co paso dos anos, e con un porcentaje moi alto de arena. Vale, a dado viñedo aquí é viñedo moi antigo, esta digamos é unha cepa que temos aquí que a verdade que coidámola moito porque, bueno, pues, de moitísimos anos. A maioría do viñedo de aquí, das cepas que están plantadas de maneira directa, é dicir, non hai portainxertos, non hai patrón.
E a produción que non sexa intensiva, non? Efectivamente. Que kilos manexades, máis ou menos? Nos estamos alrededor de 9.000 kilos hectárea, vale? Son viñedos, como se decía, plantados faianos, co cual a separación entre cepas é importante, a separación entre calles é importante, é dicir, non está toda a viña cuberta, intentamos airear o máximo posible para evitar tratamientos agresivos de o que son dos hongos. De nada sirve facer unha agricultura de cantidad, de precisión, no, o sea, eso, bueno, pues será para outro tipo de filosofías, pero desde logo a nos ano. Pois agora imos coñecer un pouco eses viños tan especiais que sí. saen destes viñedos e así nos contas a influencia que ten a vosa filosofía neles. Moi ben. Bueno, íbamos a ir de menos anos a máis anos. Este é de Castiñeira, viño xoven, vale? Isto é Lagar de Pintos, leva unha crianza dun ano, casi prácticamente 8 meses de depósito sobre lías e 2 meses en botellero, 3.000 cepas, un ano en barrica e un ano na botella, e Pintos, que isto leva 4 anos de crianza en acero inoxidable sobre lías. Estamos ante Albariño, marca Castiñeira, viño xoven, vale? Isto añada 2014, hasta a volta de Semana Santa, non sacaremos a nova añada. Para este viño escollemos aquel viñedo que non supera os 35 anos de edad, unha vez que chega a uva nas caixas na adega, prénsase, o viño fermenta, unha vez que termina de fermentar, deixase un tempo no depósito para que o viño redondee, despois de eso, pois, uns tratamentos de limpieza e de filtrado, e xa embotellamos. Aquí hai un abanico moi amplio de aromas, como poden ser tanto de frutas de cítricos, con toques de sempre o que nos rodea, non? Toques incluso de eucaliptos, de balsámicos. Son viños que expresan moi ben o que o salnés ten ese punto de acidez que non molesta, pero esa acidez ao final transmite esa frescura. Bueno, aquí estamos un Lagar de Pintos 2014, vale? A seguinte añada 2015 nos saldrá hasta novembro. Escollemos as parcelas de maior antigüedade e cada parcela se vinifica por separado. Unha vez que termina a fermentación, mantémolo no depósito 7 meses, en este caso foron 8 meses, añada 14, embotellamos e dámoslle 2 meses de repouso aquí na bodega antes de salir ao mercado. A variedade está totalmente representada tamén neste viño. Volvemos outra vez a ter esa fruta, esos aromas balsámicos, ese toque de mineralidade que teñen os viños. Ao estar no depósito con esa crianza, son viños que teñen moita presencia na boca. Son viños con moita estrutura, con moito cuerpo, pero sempre sin perder a nosa seña de identidade, que é esa frescura. Ahora vamos a catar 3.000 cepas, a selección de cepas máis antiguas que ten a bodega, e este viño fermenta en madeira, fermenta en roble, permanece, unha vez que termina de fermentar, sigue en contacto coa madeira hasta un ano, embotellámolo e queda todavía na bodega outro ano máis. Interesante tamén falar da frescura que ten este viño e, por suposto, a madeira, ¿no? O sea, que simplemente que nos falle sentir ese viño e esa acidez que poida ter un pouco e mascarala moito máis cos taninos da madeira. Está feito para todos os paladares? Gusta, non gusta, que tampouco podemos encasillarnos en marisco e pescado co viño Rías Baixas Albariño, porque solamente estes viños teñen un abanico moitísimo máis amplio. E agora estamos con añada, vamos con Pintos, isto é añada 2010. No ano 2010 fun madre por primeira vez. Entonces, bueno, o ano 2010 encima foi un ano moi bo a nivel de viña. Entonces, bueno, quería facer un viño un pouco que conmemorase, bueno, pues, o nacemento do meu fillo e tamén xustamente do ano do meu sobriño Guillermo e do meu fillo Beltrán. Entonces, chamase Pintos, pero chamámoslle Edición Los Nietos. A medida que vamos subindo de tonalidade, de intensidade de color. Obviamente son os anos, que é inevitable, ¿no? Por eso non hai que rechazar, vale? A nariz deste viño é unha nariz moitísimo máis compleja, porque aparte da fruta que tiñamos en orixe, pois aquí xa hai aromas xa
de crianza, de evolución. Sempre teñen esa acidez, moita frescura e unha complexidade que lle dá, por suposto, a orixe, que era unha orixe con materia prima excelente, o paso dos anos. Bueno, y esta es la zona donde elaboramos 3.000 cepas. La bodega, como veis, es una bodega muy antigua porque está asentada sobre zonas que ya existían en la casa, sobre antiguos alpendres, antiguas cuadras, antigua zona de silos, pero esto aquí fue siempre, toda esta zona fue siempre ya la bodega. Pasábamos antes polas salas onde tendes os dinox. Sí. Que capacidade de litros tendes agora? Bueno, temos 200.000 litros repartidos en moitas capacidades de depósitos. É moi interesante na bodega, sobre todo na vendimia, depende da cantidad de uva que vaya entrando, vamos enchendo un depósito dunha capacidade ou de outra capacidade. Marta, xa coñecimos os vosos viñedos, a vosa historia, os vosos viños. Fálanos un pouco de por que mercados movedes este produto que sacades. Bueno, o noso produto eminentemente a nivel nacional, é grosso, importante, regional tamén moi importante, e cada vez máis, pois, no que na exportación vamos facendo, abrindo cada vez un poquinho máis, non? O sea, estamos presentes o que ahora mismo en Estados Unidos, Inglaterra, Alemania, Dinamarca, Australia, Nova Zelanda. E o futuro como volo plantexades? Falabas agora de que seguiredes apostando pola exportación, non sei se igual plantexades sacar algún viño máis ao mercado, como... Sí, vamos a ver, varios, aquí estamos sempre facendo cousiñas. Sacaremos un novo viño, seguramente para o carón das Navidades. Hai en proxectos outros viños. Este novo viño será unha sorpresa ou podes adiantarnos algo como... No, será sempre na línea un pouco do que falaba, non? De viños que teñen ese recorrido, viños nos que a variedade vai estar moi presente, pero sí, bueno, cambiamos un poquinho a elaboración, quizá a elaboración como nos remontámonos a fallanos, vale? Un poquinho como se elaboraba antiguamente, traballar, non perder a perspectiva de calidad, de seguir sumando a esta zona, a esta DO. Moi sencillo, pero moi complicado todo. Fíxate ben neste produto. Vai te interesar moito. É o mellor herbicida para silvas, siestas, mimosas, toxos. É selectivo, só elimina a maleza. Bótalle a Garlón, o mellor desbrozador. Se o recomenda Soaga e Fertimón, é bon. As Rías Baixas. As Rías Baixas. As Rías Baixas. Cando tomas viño da denominación de orixe Rías Baixas, bebes o mellor de Galicia. Albariño Rías Baixas. Pídeo polo seu nome. Continuamos repasando a actualidade do sector vitivinícola na sección das breves. A Ruta do Viño Rías Baixas ofreceu aos seus asociados un curso sobre vendas. A charla formativa incluíuse no programa especial do 20 aniversario que celebra o ente e desenvolveuse nas instalacións do Pazo Señoráns. O director comercial de Fields Go SL, Pablo Campos, foi o encargado de impartir a xornada formativa a que asistiron 20 asociados da ruta. Centrouse nas tácticas máis efectivas para facer que as visitas ás adegas se reconvirtan en vendas. Deste xeito, as empresas vitivinícolas poden buscar outra vía complementaria de ingresos, aproveitando os recorridos polas súas instalacións, buscando ao mesmo tempo potenciais clientes para os seus viños. Os socios solicitaron a Ruta do Viño máis propostas deste tipo nas que xa traballa a asociación.
Xa se coñecen os viños premiados en Bacus 2016, o certame internacional organizado pola Unión Española de Catadores. Nesta 14ª edición, durante 4 días, ao redor de 80 profesionais empregaron todos os seus sentidos nas catas a cegas para puntuar os máis de 1.800 viños presentados de 21 países diferentes. 8 caldos da denominación de orixe Rías Baixas recolleron os seus Bacus de ouro, con 2 que foron parar á adega Quinta Couselo polos seus viños Turonia e Quinta de Couselo Selección. Nos Bacus de prata foron 19 Rías Baixas os recoñecidos, destacando o señorío de Rubiós, que tivo 3 viños premiados: Liñar de Vides Albariño, señorío de Rubiós Albariño e señorío de Rubiós Condado do Tea Branco. Unha científica chilena, bioquímica Lilian Godoy, vende descubrir como actúa un composto que deteriora os viños e xera millonarias perdas na industria. En concreto, foi o xen da levadura de Quera bruxelensis, que ao estar en contacto con ácidos presentes na uva dan a calidade dos viños, contaminando os con cheiros non desexados. Estas perdas producirían enormes prexuizos en torno ao olor, cor, sabor e textura dos viños. Este descubrimento pode permitir o deseño de novas ferramentas que sexan útiles no control deste microorganismo contaminante, que permita frear os seus efectos nocivos para a industria. Coas breves rematamos o programa por hoxe, pero recorden que voltamos o xoves da vindeira semana. Ata entón, desfruten da Semana Santa. ¿Qué son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones, cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Singenta. Solucións para a viña. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. As Rías Baixas. As Rías Baixas. As Rías Baixas. Cando tomas viño da denominación de orixe Rías Baixas, bebes o mellor de Galicia. Albariño Rías Baixas. Pídeo polo seu nome. Fíxate ben neste produto. Vai te interesar moito. É o mellor herbicida para silvas, siestas, mimosas, toxos. É selectivo, só elimina a maleza. Bótalle Garlón, o mellor desbrozador. Se o recomenda Soaga e Fertimón, é bon. Cuando estamos solos. Cuando nos juntamos. Cuando gana nuestro equipo. Cuando ganamos todos. Brandal, el albariño que me gusta. Brandal, de Adegas de Altamira.